señor bendito. Quen me ía decir a min, Rita Cabarcos Durán, que despois de máis de medio século iban invadir os meus terreos e sen pedir nen permiso? A romaría das merendas lle chaman. Traen o viño, os pitos e moita gaita. Por min, que sen esta fraga estaríades todos bailando encima dunha rocha calquera. E xa que ides vir, polo menos traedo xantar feito, que non vos quero apañando leña nas miñas carballeiras, que iso tamén é meu, Romaría das Merendas 2025, 14 de xuño, na Fraga, na miña fraga. E traede viño bo, que a Rita aínda ten paladar.